É un dos grandes proxectos da Deputación de Pontevedra que está a piques de facerse realidade. Coa arranque do ano 2022 comeza tamén o proceso de desmantelamento do parque de maquinaria da imprenta provincial asentados na Xunqueira de Alba. Esta mañá ese proxecto foi aprobado en Xunta de Goberno, cumprindo así os prazos previstos. A Deputación calcula que todos estes traballos estarán rematados a comezo do 2023. Estamos, por lo tanto, falando dun entorno de 12, 14 meses para ser comedidos, non? Creemos que vai a ser en menos tempo, pero imos darnos ese prazo de entre 12 e 14 meses. Por lo tanto, a inicios do ano 23 estaría xa feito construídas ao parque de maquinaria en barro, feito o traslado e rexenerada a Xunqueira de Alba. Os traballadores da imprenta serán recolocados en diferentes departamentos do Pazo Provincial. O parque de maquinaria, pola súa banda, trasladarase ao polígono de Barro. Vai ocupar 8.700 metros cadrados con varios edificios de última xeración que incorporan tamén elementos reutilizados das actuais instalacións. É unha construción moderna que tamén está realizada baseándose nos principios de sostibilidade. Por último, tamén quero comentarlles que en base aos principios de economía circular que estamos tendo en conta en todos os proxectos da Deputación, imos reutilizar algúns dos materiales que hoxe están no parque de maquinaria na Xunqueira, entre outros, gran parte das marquesiñas. Con novo parque construído e demolidos os vellos edificios da Xunqueira, comezará a súa restauración ambiental. Recuperarase así un espazo de recheo gañado ás marismas nos anos 70 e 80. Xunqueiras son sistemas dinámicos que se xeneran como a través de millóns de anos, un sistema sólido, líquido, e demais, que unha vez que se compacta, se mete unha cementación e demais, rexeneralo como Xunqueira é dificilísimo. É dificilísimo, vamos a ver costas que di, pero é dificilísimo. Pero sí se pode recuperar como espacio verde, como un bosque, por exemplo, autóctono, ou que sexa, non, de lecer. Esta operación supón un investimento de 3,6 millóns de euros e executarase en exclusiva con fondos provinciais.